Estoy un poco preocupado. Sí, sí. Estaba ollando aquí este mapa interactivo que fixo a organización Climate Central sobre a subida do nivel do mar. É unha subida do nivel do mar a nivel mundial. No 2050 poderían quedar baixo auga as dunas de Corrubedo, o Castro de Baroña ou parte da illa de Arousa. Pontevedra tamén quedaría con parte da súa cidade asolagada pola auga canda menos unha vez o ano. A verdade é que para estar bastante preocupado. Sí, Xacobo, disto mesmo tratan moitos libros e xa sabes que falamos na aula de ciencias. É debido a que nos atopamos a finais dun período interglacial, no que de xeito natural a Terra está ao final dun período cálido e tamén por mor do quecemento global. A subida xeralizada de temperaturas no planeta fará que a auga que está en forma de xeo en casquetes polares e en glaciares se funda. A consecuencia xa imaxinades. Isto está facendo que cada ano o mar ascenda máis dun milímetro e a velocidade estás acelerando. Que te parece se deseñamos un experimento para que observen nas casas o que está pasando? Pareceme fantástico. O que máis preocupa aos científicos é a fusión dos xeos que están sobre terra firme como acontece en Groenlandia e a Antártida. E non tanto o que está na banquisa oceánica ou en forma de icebergs. Imos ver o porqué. Para o noso experimento imos precisar uns tapers, plastilina de cores, de acordo, para simular a nosa terra firme, algunhas casiñas para poñelas de decoración, uepa, por aquí, vamos poñer unhas cantas por aquí arriba, logo imos facelo mellor nun decorado moito máis traballado, saberedes. Precisamos auga, xeo en cantidade, un rotulador indeleble, de esos que permiten escribir no vidro, e un corante azul para que se vexa ben a nosa auga do océano. Vou botar aquí pois 4 pingas, con iso vai chegar, xa veredes. Unha, oh, que bonito, 3 e 4. Perfecto, con isto chega. Vou remexer. Xa teño a miña auga azul preciosa para desenvolver o noso experimento. Nos dous tapers imos poñer auga para que simule os océanos, deixando terra emersida fora do océano, pero nun deles o xeo vai estar sobre terra firme en forma de glaciares e no outro en forma de icebergs na auga. Lembra de poñer a mesma cantidade de xeo nos dous sistemas. Marcamos os niveis iniciais de partida cun rotulador permanente e deixamos que o xeo se derreta. Se comprobamos a diferencia dos niveis do mar, o único realmente preocupante é o noso modelo de xeos glaciares continentais, de feito, asolaga as casas máis próximas á costa, mentres que no outro prácticamente é despreciable. Claro, se vos fixades, o xeo que flota ten a maioría do seu volume inmerso na auga, polo que, cando se derrete, o nivel da auga prácticamente non ascende. Cousa que non acontece co xeo dos glaciares, que está fora dos océanos e, ao derreterse, aporta auga nova, facendo que suba o nivel. Si, Aida, a verdade é que a subida e baixada do nivel do mar xa tivo moitos vaivenes ao longo da historia da Terra. Cada vez que houbo unha glaciación, o nivel do mar descendeu, debido a que unha boa cantidade de auga estaba en forma de xeo, e cando a temperatura subiu, debido a períodos cálidos, fixo que o nivel do mar subise paulatinamente conforme se derretían os xeos. O preocupante agora mesmo é a velocidade a cal se están producindo estes cambios. Bastante preocupante, sí. Como ben sabedes por anteriores vídeos sobre o cambio climático, o principal causante desta aceleración son as emisións de CO2 pola queima de combustibles fósiles, os incendios e a perda de terreos de masa forestal, entre os principais motivos causados polo ser humano. A consecuencia da fusión dos xeos polares, a máis da conseguinte subida do nivel do mar, vai provocar o desprazamento de millóns de persoas que viven preto das marxes costeiras e a migración ou extinción de especies mariñas, afectando os caladoiros de pesca tradicional.
temos que tratar que isto se ralentice e tratar de revertilo. Facer que os nosos políticos cumpran os acordos asinados nos tratados internacionais sobre o clima e o medio ambiente. Pode ser un comezo. Así como nas casas, tratar de consumir o mínimo de enerxía, non deixar aparatos electrónicos ou as luces enchufadas cando non se usan, ou cando cambiamos de electrodomésticos, buscar polas versións máis eficientes e que consomen menos enerxía. E ata aquí o noso vídeo de hoxe. Estade moi atentos porque en breve haberá novas entregas. Aburiño!